Un número importante de veciños asistiu onte pola tarde á inauguración oficial do campo de fútbol de Valiño, na parroquia de Santa María do Castro, en Cabo de Cruz. Foi unha actuación integral que supuxo, ademais da instalación do novo céspede artificial, unha renovación case total das instalacións, incluindo melloras nas casetas, nas gradas e tamén no alumeado. En total, máis de 320.000 euros que saíron das propias arcas municipais. Eu creo que temos agora aquí unhas instalacións dignas, dignísimas, que merecía o pueblo de Cabo de Cruz, que merecían os directivos de Cabo de Cruz, que estiveron traballando sempre arriba e da man, que se fixo aquí, visto o estado en que estaban as instalacións auxiliares, chámese gradas, chámese vestuarios, chámese cantina, as soleiras, pois fíxose unha rehabilitación das mesmas, se traballou nos vestuarios, nos sanitarios, nas duchas, nos alicatados, se puxo toda a instalación eléctrica nova, cuadro eléctrico novo e un ombro alumbrado, tanto interior como exterior, tamén creo que, porque me dixeron, con LED, non? Segundo o alcalde, a actuación permitirá favorecer principalmente o deporte base local, seguindo na liña do traballo realizado polo equipo de goberno nestes últimos anos, de ir mellorando as instalacións deportivas. Que levamos 6 anos de legislatura o noso equipo de goberno e este alcalde, que van alá prácticamente 2 millóns de euros de inversións en instalacións municipales que son históricas, porque prácticamente a todos foron con fondos municipales. Da Xunta, apenas houve un duro, da Diputación, moi pouco, e tuvemos que facer con o noso esforzo, nunha época con presupuestos do ano 98, do ano 99, dai 20 anos, non? Xa no propio terreo de xogo, acompañado de moitos xogadores da escola municipal, o alcalde puido comprobar o resultado das obras, dándolle os primeiros toques ao balón sobre o mesmo terreo de xogo.